É un dos grandes problemas o que se enfronta a España e xa ven de lonxe a falta de traballo. As cifras do paro son o cabalo de batalla de calquera goberno e tamén o vai ser do que saia das eleccións do vindeiro 28 de abril. Achegámonos a unha oficina de emprego. Son cuidadora nun centro de discapacidad. Simplemente incorporar cursos novos que hai que metelos como currículo por si poden engrosar o currículo, nada máis. Sempre tuve bastante suerte. Sí? Sí, por agora sí. Tamén tuve fora, non me quedei aquí sempre, entonces. Fora de Galicia ou estranxeiro? Sí, estuve en Andorra, en Inglaterra, sempre, en varios sitos en Francia. Sempre traballando de cuidadora? Ah, non. Traductora, de outras cousas. Ah. Sí, normalmente son administrativo contable. Pero, bueno, a vida laboral vai che variando según as ofertas que teñas. Usamos el subsidio del emigrante retornado, porque somos españoles de origen, pero vivíamos en Venezuela, trabajábamos allí. Nosotros teníamos nuestra empresa, nuestra vida, todo quedó allí. Esa es lo que tenemos. Veño aquí ahora a pedir información para incluirme nas listas da Xunta, nas listas que están abertas, estou sin traballo. Levo alrededor de 7 anos. Sí, encontrei cousiñas esporádicas e tal, pero nada fijo. Xa teño moita experiencia no meu, que no campo das aguas residuales, pero teño outro problema, teño moito máis edada que debería de ter. Quero decir que agora te limitan moito. Non é o mismo unha persona que acabou de estudiar fai 20 anos ou 30 que un rapaz que acaba de salir de estudiar. Tengo casi 3 títulos. Mecánica, jardinería profesional, electricidad e la carpintería. E sin trabajo. E quanto tempo llevas sin trabajo? Casi 3 años. El problema de la edad, tengo 48 años, en la empresa se buscan solo de 20 hasta el 40. Falamos tamén co extremo contrario. Óscar ten unha empresa familiar e dalle traballo a 7 persoas, pero recoñece que a situación é cada vez máis difícil. Esa suposta proporcionalidade dos impostos e tal, eu non a percibo. É dicir, ao que se percibe dende todo o círculo no que eu me movo, que somos pequenos empresarios que pelexamos como podemos, é que sempre pagamos o pato os mesmos. É dicir, as grandes corporacións, as grandes tal, teñen mellores asesores, mellores abogados, mellores fiscalistas, e os pequenos pues, sempre nos comemos todos os marróns habidos e por haber. Igual que os traballadores teñen unhas retencións e tal, que ao final a sensación de ser un pouco víctimas do sistema.